galego. A iniciativa Vitaminas para o Galego diríxese a todas as persoas que falan en lingua galega e a todas aquelas que a aman. Quero contribuir a que o idioma propio de Galicia adquira un rango social de normalidade. Preocupa a situación da nosa lingua e, diante do descenso no seu uso, manifesto que a día de hoxe o uso no futuro do noso idioma non está asegurado. No século XX, a lingua galega era falada con espontaneidade e regularidade, mas nas últimas décadas os estudos científicos e mesmo unha sinxela observación constatan o descenso no seu uso. Apelo a todos os cidadáns de Galicia, aos que viven aquí e aos que residen fora, porque a presenza do galego, a súa extensión, a súa normalización, dependen da vontade do corpo social e das actitudes positivas e activas ao seu favor. Afirmo que o disfrute cultural é unha necesidade básica, só despois da alimentación, a vivenda, a sanidade e a educación. Asumo a aseveración do filósofo Eduardo Lourenço, segundo o cal a cultura non é un fin en si mesmo, e por iso defendemos unha cultura vocacionada para a felicidade. Pero a cultura non existe en abstracto, está ben sellada ao territorio, á comunidade humana que habitou e que habita na zona determinada do planeta onde se desenvolve. Porque a universalidade parte do local, do próximo, do cercano. O galego non é un obstáculo para comunicar un público consciente e amplo. Por iso queremos reforzar os medios de comunicación en galego, coa creación efectiva dun espazo galego de comunicación, como plataforma de defensa da identidade común, un espazo que promova novas fórmulas de presento da lingua e cultura galegas en Europa e no mundo, e antes que nada en Galicia. O galego necesita vitaminas. A campaña recaba con urxencia a colaboración de todos. Quere facer patente a necesidade de axudas, medios, apoio e soporte para o idioma galego. Pretende implicar a moitas entidades e sensibilizar as persoas, ao pobo, para revitalizar o idioma e garantir a súa transmisión interxeracional. O galego precisa moitas vitaminas. O país necesita, como agua de maio, contar con medios de comunicación que empreguen o idioma noso. Tamén os contextos urbanos, ali onde presenta máis febleza. Vitaminas para o Galego pretende visibilizar os medios en galego, boa parte deles de carácter comarcal. Procuramos, ademais, vías de financiamento que garantan a súa sostenibilidade e o traballo digno dos seus profesionais. Galicia quere información de proximidade en galego, más media, que no século XXI difundan e prestixen o idioma. Altofalantes que ensiguen a nosa visión do mundo, peten nas nosas conciencias e fan invisible a sensibilidade e a creatividade existente na sociedade galega.